O campo da feira da parroquia de Doncos, en As Nogais, encheuse de artesanía en vivo para rememorar un ano máis a súa tradicional feira de oficios que antigamente se celebraba o segundo domingo. Eu recordo de neno, era unha feira de porcino, e tamén de unhas feiras de tienda de trapos e de historias para vender. Entón quixemos rememorar, xa fai casi 10 anos, un pouco aquelas feiras que facían, porque a xente maior recorda. Os veciños desta vila fixeron posible que o visitante se empape dos oficios antigos que en algún tempo deron vida a esta pequena vila. Un deles é o de tecedor, máis propio das mulleres. Pero en Doncos foi un home, José Ramón, dos poucos tecedores en Galicia, quen demostrou como se fai este traballo. Fai principalmente toquillas por encargo. Está que colocala primeiro aquí no talar e despois cosela. Agora mesmo estou na cosendo. Porque senón, para poder quitala, hai que coser, por aquí non ves, está, este trozo está xa cosido, aquí hai un trozo que está sin coser, así que cosa todo, pois cortas por aquí polas xuntas, e aquí, coser o cuello aquí, e sácalo para arriba e xa queda a toquilla feita. Hoxe, máis que un oficio, é para el un hobby, xa que o que gaña da venda desta artesanía é menos do que emprega para facela. Esta pequeniña leva como mínimo 2 días, é a grande de 4 a 5 días. Nati tamén sabe ben o que é tecer. Leva facendo desde nena, seguindo a técnica que empregaba a súa avoa e nai. Fai artesanía con liño nun tear de máis de 200 anos do que saen toallas, como esta. Agora xa non se ve, non, porque xa nadie quere tecer, que é moi lento. E claro, é moi complicado de poñerse a facer eso. Eu fago por afición, porque o fixer sempre, agora sigo ca tradición. Tecedoras, canteiros, ebanistas e produtos de alimentación, entre eles queixos ou mel, entre outros, feitos como sempre, seguindo a tradición como esta pastelería Sarriá. A maioría dos produtos que vendemos están feitos con recetas familiares, con recetas de toda a vida. Ata 35 postos puxeron a venda artesanías típicas de Doncos e da súa bisbarra, pero a feira é máis que artesanía, é tradición e música. O son da gaita, que antigamente baixaba polas ladeiras desta vila, estivo interpretada polos santiaguiños. Hoxe, a banda local. É unha feira para pasalo ben, aparte que se faga negocio e feira, que hai que facer, expoñer os produtos e iso, pois tamén é unha feira para pasalo ben durante todo o día, non? E é que neste pequeno pobo no que hoxe viven 70 familias, das 150 que houbo, os veciños queren pôr en valor a artesanía local para atraer xente e manter viva a vida nesta vila. Podemos crear en Doncos unha casa de artesanos, de xente que viña a desarrollar proxectos con dándolle vida un pouco ao medio. Doncos ten Pazo no siglo XVIII, ten a Casa Duquesa de Alba, que é un xardín botánico, ten o Pazo dos Condes de Villapún, o Pazo dos Condes do Barreiro, dos Señores da Coroa. Ahora degeneramos un pouco, pero en tempos éramos xente moi noble. Unha terra de nobres que rememorou un ano máis o seu talento e tradición nun entorno, como ven, de conto.